Bo día, boas tardes, boas noites, dorneiros, dorneiras. Hoxe temos aquí en directo ao presidente da Real e Ilustre Cofradía da Adorna, Alejandro Nunes Pereira. É o primeiro podcast que facemos en directo, riguroso directo, día 16 de xullo, día do Carmen. Vimos este día a presentar o cuaderno de bitácora da festa da Adorna. Non vamos a meter hoxe nin colloadas, nin cousas, porque aquí teríamos moita chicha que sacar. Teríamos 3 ou 4 horas de podcast, vamos a ir directos polo programa Dorneiro. Desto eu algo sei, pero aquí o que sabe é o que o mascou, é o que o fixo foi Alejandro. Alejandro, buenos días. Moi bons días a todos. É unha maneira de aproveitar o día festivo, xa que non se vai traballar nin nada. E nada, pois aquí estamos para facer o podcast voso e representar a cofradía neste podcast coñecido en toda a Ribeira. Hoxe é día de descanso, hoxe é día como nas eleccións, día de reflexión. Sí, hoxe é día de reflexión, seguramente moita xente estará descansando, aínda que seguro que moita xente está dando os últimos retoques tanto da carrilana, do boxing motor e de distintas actividades que se fan durante a festa, porque xa se sabe, é dicir, xa podes empezar o día 1 de xullo que o día 15 estás empantanado igual. Non, eso é típico do Dorneiro. Podes ter as embarcacións o día 24 de xullo e o día 23 ás 12 da noite en plan cajándote na cona, que hostia, que nos falta fazer o pan e tal, e se van as peñas a facer os últimos remates. Nos os corsarios somos máis de ultimar carrilana a última hora, de estar o sábado hasta as 12 da noite ali. Carrilana. Os últimos retoques. Últimos retoques. Con Javio Churrero, sí. Churrero y Jando dándole duro. Sí, Tendelo explotado, Este ano menos. Dende que vos conoce, pasaron moitos anos por encima. Sí, Javi, queremosche moito. Mañán día 17 de xullo, pistoletazo de salida, badaladas dorneiras, Facho Dorneiro. Vamos a ir un poquinho inicio a fin, donde Alejandro nos vai a contar así algo novedades que teñan e que non sepamos e que non nos expliquen aquí no caderno de bitácora, que está moi ben explicadiño. Os mentes pensantes que o fixeron este ano aí daron na tecla. Recomendo vos a todos que o leades, así como o cartel da programación. Alejandro, contanos, 17. Bueno, pois Bernes 17. Xa o sabes de memoria. Creo que sí, ao mellor boteño un ollo, pero sí que sei de memoria. Bernes 17, bueno, pois ao pistoletazo de salida, como ben dicías, será cas badaladas, que nos acompañará don Alfonso cas campás da igrexa a dar as badaladas desta sigladura. 68 campanadas, sí señor. Bueno, xa estamos preto da 70, xa... Sí, no, a ver... Digo da 80, perdón. 78 badaladas. Xa temos máis de 3/4 de siglo de festa da Adorna. Bueno, pois o comezo será co Facho Dorneiro, como todos os anos, que será o inicio da festa, o jolgorio da festa, cando se empeza a escoitar o ruxe da festa. Bueno, este ano o Facho Dorneiro será acompañado por os corsarios do Barbanza, que foron os últimos gañadores. A peña que comprou a Copa da Rei do ano pasado. Bueno, comprada. Ben merecida, ben merecida. E nada, como campións, eles son os que abrirán a Adorna co Facho Dorneiro, que percorreremos as rúas de Ribeira. Eu intentarei acompañalos, tanto como corsario como organizador dese evento. E nada, pois será o pistoletazo de salida para abrir un pouco o ambiente, abrir un pouco a fame antes do concurso de tapas. Aquí estaremos sobre as 12 do mediodía ao mellor, horario Dorneiro 11. Supoño que será o percorrido normal. Sí, o percorrido de sempre, sabes, máis ou menos o percorrido que facemos sempre, chegando ao Samba e volvendo a baixar para Bandou Río. E xa despertando as fanaqueiras e a xente que non se dé conta de que estamos empezando coa festa da Adorna. Xa empezamos tamén podemos pedir disculpas a todos estes que molestemos con estes días de barullo, pero bueno, sabemos que é un día ano, é a festa do pueblo, pero bueno, sabemos que nunca chove a gusto de todos, por temas de tráfico, por temas de ruido. Supoño que, como todos estes últimos anos, intentaremos de deixar Ribeira igual do que estaba. O mellor. Unha das accións que se empezaron a promover fai moitos anos é que este ano sei que continuades con eso, con un
con un contacto directo co Urbaser, servicio de limpieza, o contacto concello. directo, justamente. Moi ben, Facho Dorneiro, aquí non hai moito que resaltar, pistoletazo de salida. Ruta de etapas Estrella Michelin. Sí. Alguna sorpresa, alguna cousa para este ano? Non, solo como sempre, é unha cousa que funciona, xa levamos bastantes anos facendo, creo que concretamente desde 2015 levamos facendo un concurso de etapas. Si aí hubo o mellor un pouco de poder colocalas a ver en que día funcionaba mellor, ao final un acordo mutuo cos hosteleiros. Sí, a principio da festa, o primeiro fin de semana, creo que canto máis xente asiste ás tapas. Sí, tamén creo que tamén hai por os hosteleiros polo tema de a apertura, porque a ver, si se abre pola noite, despois hai que estar ao día seguinte dando callo e poñendo as tixolas ao lume e bueno, tamén sabemos que hai que comprender estas necesidades e circunstancias. Aquí que nos podes contar desta ruta de etapas? Pois nada, máis ou menos como sempre, as tapas son unha maravilla todas, é dicir, non hai... É normal que se chame Estrella Michelin, porque en realidad o nivel das tapas é moi alto, cada ano máis, por dicir que, bueno, que facéndote, pois, 3 ou 4 rutas de tapas, estás comido xa. Sí, aquí este día tamén é para darlle un pouco a xente a facilidade de non enredar na casa e xa baixar co ambiente dorneiro, comer nas fanequeiras autorizadas, nas participantes. Este ano supoño que seguirá o Golimbreo, a Recoveira, non sei participará, supoño que tamén o Cocoluche. Sí, sí. E algunha novidade máis, como por exemplo o Snack ou outros bares que anos non participaron. Guata! Sí. Isto quero nun corto. O Snack participa de ruta de etapas, quero vos ver a todos ali. Chaleco, casco... E pouco máis, un pouco... Navallas, igual poñen navallas. Igual poñen navallas de tapa, justamente. Quero vos moito, Snack. Pouco máis, unha vez que estamos comidos, seguramente xente xa incluso non poda disfrutar nin do facho, nin do concurso de tapas, xa que con pistoletazo de salida tamén temos un enjalanamento de fanequeiras. E hai moita xente que xa está desde as 10 da mañán enjalanando o seu local. O sea, xa poderemos ao mellor disfrutar en algunha ruta, en algún bar da ruta de tapas da propia enjalanamento. Ou ainda que non sea o propio enjalanamento, si a xente colocando, seguramente. Porque aí xa estamos a partir das 4 da tarde. Sí, a partir das 4 da tarde daríase o pistoletazo de salida para o enjalanamento de fanequeiras. Alguna sorpresa aquí cos xurados? Unha cousa que hai que cambiar? No, penso que non. Penso que últimamente, bueno, aparte de que o xurado trouxo moita polémica durante anos, eso non o vas remediar nunca, pero bueno, supoño que ahora mismo que temos un xurado entrado en idade e ao mesmo tempo tamén un pouco que comprenda a filosofía dorneira. Sabes? Podemos identificalo como un xurado purista dorneiro. Bueno, montaste un xurado de veteranos, digamos. Sí, de peñas veteranas e de xente que gañou varias veces o enjalanamento de fanequeiras e incluso de xente que foi pionera no enjalanamento de fanequeiras hai 35 anos. Moi ben, eso está ben. Eso sí que ao mellor é un pasiño para ter un pouco de... que non se vote por votar, que tamén se valore en todos os aspectos que se teñen que valorar no enjalanamento, que hai bastante esforzo por parte das peñas. Como sempre, entendo que hasta a última hora... Sí, hai xente que, bueno, xa sabes que isto leva un horario, hai veces que se empeza de sur e hai veces que se empeza de norte. Eso depende de como che toque, podes estar libre xa ás 5 ou 6 da tarde, porque és dos primeiros, entón xa tes tempo para, bueno, recoller a fanequeira ou deixala así, e, bueno, xa divagar e falar un pouco cos teus compañeiros da peña. Despois, os que lle toca de último, desgraciadamente ou afortunadamente, según como se vexa, pois toda a tarde cos nervios a flor de piel, toda a tarde ultimando detalles, que si falta pintura ali, que si falta cinta de carrocero lá. E eses eu penso que xa están ca adrenalina hasta as 8 ou 9 da noite, sí, que lle vai o xurado por ali. Porque o xurado necesita tempo, os enjalanamentos tamén algúns teñen a súa performance, enredase. Que peñas destacamos aquí ou que sitios podemos invitar a xente que vai a ver? A todos, pero bueno, sempre sabemos que aquí hai unhas peñas que destacan máis. Eu diría de facer unha pequena ruta por Ribeira.
porque nunca sabes o que te vas a esperar. Si, algunha che pode sorprender. Claro, algún che pode sorprender, non podemos decir, oye, mira, ide ao Jorge Luis, ou ide ao Ídolos, ou ide ao Cúpula, non? Porque sabemos que esas, incluso ao Ceos, que sabemos que esas fanequeiras, pues, teñen un nivel considerable. Igual é como o Mundial, ese Argentina, ese Francia, ese tal, pero sempre eso mismo, sempre pode haber algunha sorpresa. O xurado do Horneiro, Justamente, limpiache este gol. Justamente. Entonces considero que, bueno, que está ben dar unha volta por aí, hai moito tempo, date conta que temos enjarnamento hasta que é a ceremonia de iniciación, que estamos falando casi das 10 da noite, entonces tendo toda unha tarde para andar por aí. Podes... 10 da noite, acompañada da macro queimada do Horneira, que será na Porta do Sol, aquí. Tamén un ano sería bo que invitáramos a Alfonso Mera para así, facer algo no atrio, así. Sí, bueno, a ver, este ano é inamovible a queimada das lampreas, é dicir, é o inicio da Dorna, incluso para min é o inicio do verán, ir a coller a primeira queimada e tomala ali cos compañeiros. E, bueno, como dis ti, pois este ano temos como novidade, que tamén sale no caderno de bitácora, pois a ceremonia de iniciación, que, bueno, hai moita xente que desgraciadamente lle chama o pregón da Dorna, que comúnmente non é o pregón, senón a ceremonia de iniciación. Vostedes vai ben, porque puxeces pregón. Sí, porque xa está, ahora mismo xa está autorizado ser o pregón. Non perdamos tampouco as... Bueno, estará José Otero con nós para dar o pregón. Contalle que a xente, quen é José Otero? Pois José Otero é a primeira presidenta que hubo da Dorna. Presidenta muller, sí, justamente. Porque tamén os últimos anos, que, bueno, ou este último ano, que somos pioneiros en ter a primeira muller alcaldesa, porque é a primeira vez que Ribeira ten unha muller alcaldesa, pois considero que era de importancia tamén nomear a primeira presidenta que tuvemos da Dorna. Que depois tuvemos varias, porque xa estuvo Lidia en candidatura comigo e contigo, e xa estuve eu na candidatura, por exemplo, de Sara Sevilla. Pero, bueno, facer nomeamento á primeira persoa femenina que foi presidente da Dorna. Non me estudiei aquí a historia, a ver se me lembro. Josefa tuvo que ser por alá polo ano... A ver, Eduardo foi no 2015, podemos que Jacob foi 14-13, podemos dicir que Josefa foi no 2010, ao mellor. Menos. Sí, mi má. No 2000... Son 2 anos de Jacob, 2 anos de Riaso. Estuvo Pazo polo medio. 2 anos de Pazó, é verdad. E antes de Pazó estuvo ela. Non hubo outro máis por aí. Penso que non. 2, 4, 7, 8... Bueno, iríamos aos anos 2000, que collera aí unhas dornas medio atravesadas, co Joateque Dorneiro, creo que fora cando se fora Pachi, bueno, collera ela riendas dunha dorna que estaba aí tamén no medio da administración, quería coller cultura a festa da Dorna. Isto temos podcast para falar cos antigos que nos podan contar. Pois sí, porque eu desa época, pois... Ti ainda estabas co biberón. Sí. Bueno, xa o mellor tiña... Sí, xa tiñas un quitinho na mão. No, pero 12 ou 13 anos sí que tiña desa. Moi ben, vamos a seguir pasando aquí páxina. Primeiro, hai que comentar tamén, tenemos un punto violeta. Teredes un punto violeta? Sempre, últimamente sí que contamos cos puntos violetas, témolos nos eventos de máis afluencia que hai. Sí, esperemos que se aburran moito, que non haya ningunha... Sí, que non haya ningunha colloada, pero bueno, están para o que están e a xente ten que facer uso deles. Despois xa nos dedicaremos a Dorna, se fai falta poñer un náufrago en rúa, poñémolo nós, pero o punto violeta hai que utilizalo. Sempre podemos ser os primeiros, un de Puebla atravesado veña por aquí e toque... E bueno, Joateque, falando del, Joateque, que leva moitos anos sin facerse o Joateque. Joateque? Pois concretamente leva 11, 12, 13. Se contamos anos de pandemia, levaríamos 13 anos sin facer o Joateque Dorneiro e facendo o Dancing in the City. Dancing in the City, bueno, pois temos diferentes DJs nas plazas de Ribeira. Temos como novidade este ano aquí no Concello a Mateo Velleira, pero despois o de sempre, donde sempre. Temos a zona de Bandourrío, habituallada con Tito Maverick, e vamos a dar como novidade este ano, vamos a poñer un pouco de tecno con Iván Ribeira. Que novidade? Non sei. Nunca houbo esas horas non pasei. Nunca houbo tecno na festa da Dorna.
É unha petición que temos... E quen vai estar co Tecno? Iván Ribeira. Ah, vale, esta parte na que temos a sesión golfa. A sesión golfa, sí. Vale, sí. vale. Esta parte de Tecno... Pois sí, temos a sorte de ter un DJ, por decir, nacional ou casi internacional, que é Iván Ribeira, é un chico do pueblo. Ben, iso está moi ben. Claro, creo que é unha boa iniciativa para ver como a xente vai contactar coa primeira vez que se fai isto en Ribeira. Ali aos veciños de Van do Río igual non lle fai moita ilusión. Bueno, acaba o horario de sempre, é dicir, o horario será o mismo de sempre. E, bueno, é unha maneira de abrir un pouquiño o mercado musical. Sei que os outros presidentes que estuveron teñen as súas ideas, eu agora son presidente, tampouco é unha música que escoite, pero, bueno, considero que é petición da xente. Entón, como é petición da xente, pois, tendo este chaval en Ribeira, vamos a dar unha pequena proba, a ver como se portan os peñeiros, e se en un futuro, pois, podemos establecer, por exemplo, pois, tecno en Van do Río. Nunca se sabe, sabes? Este ano de proba, pois, para o ano mellor, se funciona, pois, podemos habituallar unha zona de tecno en Van do Río, xa que, por exemplo, temos bastante cuberto o tema de reggaetón e de cancións modernas por... Incluso a música galega, o que é o... Sí. O rock bravo e tal, que tamén xa... Que pasa? DJ CT Carlos suele estar na Reco Eventos, pincha ese tipo de música. Temos a Landeira, para a xente un pouquiño máis entrada en edad, eso sí que se pode dicir que é o Juateque. E despois temos, pois, así un pouquiño pola marcha, a Anxo Sobrido, que o teríamos no Callejón do Jorge Luis. E sería deles, sería o DJ do Jorge Luis, tería noles ali. Heredero de Franco, do lado do Ferrol. Non sabía, estás me collendo aí. Moi ben, heredero, estou de coña. Venos ao lado do Ferrol. Aquí hai unha cousa que quería comentar. Este día vai romper moitos sonotones. Hai que ter os sonotones dos señores a punto. Vamos a invitar que vayan a Udin Nova, novo profesional dorneiro, que tamén é unha cousa que hai que salientar. Sí. Que tamén son estes comercios que non son hostelería, que tamén apostan pola festa da Dorna. Bueno, sei que a Udin Nova é profesional dorneiro deste ano. Gracias a Deus temos moitos. Comentar por ele, comentar polos participantes e colaboradores da festa, que podedes ver. Este carteliño quedou moi chulo, non sei quen o maquetou. Quedou niquelado. Non sei quen o maquetou. Que maquetastelo ti, non? Ah, eu. Que colabora todo o mundo ca festa da Dorna, incluído vos, claro. Moi ben, aquí quedou chuliño. Chulo. Aquí tamén hai que salientar e incidir. Perdona que leve un pouco a voz cantante tamén de todo, pero que é importante que as peñas e os dorneiros se den conta que durante a festa se consuma en colaborador dorneiro. Penso que cada vez o teñen máis establecido, sí, é dicir, xa non a mellor a consumir en local dorneiro, porque ti tes a túa fanequeira e máis estás habituado a ir a un bar e o mellor desgraciadamente o teu bar non é profesional dorneiro. Normalmente todos colaboran coa festa da Dorna, pero no caso non é profesional dorneiro. Pero sí que xe podemos dar unha volta ou o que dis ti. Si comprar tanto habituallamiento como ferramentas, como distintas cousas, si nos profesionales dorneiros de comercio. Porque o que falábamos, un profesional dorneiro de hostelería sabemos claramente que quita un beneficio de festa da Dorna, claramente. Pero non a mellor todos os profesionales do sector de comercio quitan da festa da Dorna. Sí, buscan un poquinho de visualización e tamén porque creen na festa, que o evento. Justamente, é de moi valorar eso, sabes? Por qué? Porque se ti tes comprar algo, pois, por exemplo, no chino, que solemos ir comprar moito no chino, ou solemos ir comprar moito ás ferreterías, pois ter constancia de que hai un chino que é profesional, hai unha ferretería que é profesional e hai sitios que hai profesionales. Tedelo no cuaderno, sí, tedelo no cuaderno, o mismo aquí. E claro, que iras ou non, pois mira, eu estou de acordo que a festa move moitos cartos, a festa move Ribeira, que se pode comprar donde cada un queira, estamos aquí para mover o pueblo, facer cartos no pueblo. Sí, estou de acordo, pero o mensaje, cada euro que gastas en un profesional dorneiro volve á festa. Eso mismo. Eso ten que quedar claro, eso mismo. Cada euro que se gastei volve á festa. Esta frase aprendina ou quedoume grabada, que me dixo Xavi Falque.
o que consumes en comercio local queda no pueblo e consumes en un profesional dorneiro, un colaborador dorneiro queda na festa. Iso é unha cosa que temos que ter clara, porque todos queremos festa, todos queremos que a Cofradía da Adorna o ano que ven faga unha festa mellor, pero claro, fan falta chícharos, fai falta colaboradores, fai falta xente que crea en isto. E se vas a gastar ou vas a facer uso de fanequeiras non autorizadas, onde vas a gastar os teus cartiños, esa fanequeira non está colaborando ca festa. Non hai que dicir quen non é, pero hai que dicir que sí que quen é, e son os que están en este cartel. Perdón polo speech. Vamos polo sábado 18. Sábado 18. Todo para ti, sábado 18 todo para ti, Alex. Bueno, pois sábado 18 temos a sétima edición de Orgullo Gaiteiro, que, bueno, todos sabemos máis ou menos como é, porque nos encontramos un gran pelotón de gaiteiros e de distintos grupos de folclore, pois amenizando as rúas de Ribeira, tanto nos profesionales como nos locales, como por distintas rúas, como dixen antes. Este ano temos outra vez a xuntanza de embarcacións. O ano pasado non se fixo, xa que tivemos o encontro, e o encontro é como ter 10 xuntanzas, pois este ano temos a xuntanza de embarcacións, que por parte da Escola de Vela buscaron un nombre moi ingenioso, que sería a novena xuntanza da novena. Considero que lle deron ao miolo para facer o nombre. E nada, pois ese día, cando estedes por aí tomando algo nos bares, ou mesmo estedes seguindo a ruta do Orgullo Gaiteiro, pois non vos olvidedes de otear o horizonte para ver as nosas embarcacións, non? Porque é unha cousa importante, é o que mantén a asociación e non deixa de ser o inicio da asociación. Sí, sabemos que a Festa da Adorna é unha festa, como o seu nombre di, pero a Adorna é a nosa embarcación tradicional, hainas que manter e hainas que coidar e ojalá duren moitísimos anos como están durando. Pois ese día, non vos olvidedes, temos a xuntanza de embarcacións, e iso mismo, mirade para o mar que vos ides a encontrar pois todo tipo de barcos ben bonitos e tradicionais. Sí, aí añado, somos Ribeira pola Adorna, non pola Festa da Adorna, pero somos Ribeira pola Adorna. A Adorna foi o instrumento que ao final fixo que crecer este porto. Seguimos este día ca ruta de tapas, por si o día anterior non tuvestedes tempo a probalas todas. Na xuntanza de embarcacións, perdón que te interrumpa, temos algunha asociación invitada que xa teades confirmada? Mira, ahora mismo xa non che podo dicir, creo que confirmaron máis ou menos todos a última hora, confirmaron a esta semana, sí. Os de sempre veñen máis algún máis, porque nós estamos ahora un pouquiño, tuvo auge a Escola de Vela, estamos salindo a navegar, incluído eu, cos meus amigos, entonces, bueno, sempre ganas contacto, entonces non vas a ir ti todos os anos sacrificarte en ir a Cabo de Cruz, ou incluso sacrificarnos incluso en ir hasta Marín, que foron 8 horas de viaxe, para que despois a xente veña tamén. Entonces, os temos comprados con esos, entonces contamos seguramente con xente de toda a Ría de Arousa, como poden ser tanto de Cabo de Cruz, de Boiro, de Villagarcía, da Illa, como seguramente veña xente de Marín. Ruda de tapas, o que non este de Cajarría do día anterior. Pois pode aproveitar hoxe, incluso non só de Cajarría, senón, son moitas tapas, Sinceramente, o mellor o primeiro día non che dá tempo a probalas todas, por eso, daí que haya 2 días para que podas dividir, podas probar todas as tapas e incluso podas repetir a que máis che gustou. Sí, ou incluso esa tapa que che din vai aquí, que non que vai a valer a pena. Sí. Polo menos planteate tamén este día para non cociñar na casa e poder xa andar co ambiente da xente. Continuamos pola tarde? Sí, pois nada, unha vez que máis ou menos a xuntanza dos distintos grupos de gaiteiros únese, pasaríamos a ter o gran folión, que sería ali na Plaza de Cuculuche, sabes, como os últimos anos. Sempre coincide unha cousa ca outra, xa que a xente das embarcacións baixa das embarcacións para ver o folión dos gaiteiros, vamos. Ali teremos a Paula cunha vara para o que non ande recto. Seguramente. Pauliña tratamos ben. E de aí xa penso que todo Dios correndo para Coroso, porque queires ou non, é sábado, e como todos os sábados, pois xogos populares de terra. 34ª edición de Xogos Populares de Terra. Sí, que xa pasaron 34 niños desta actividade. Teño unha colección de 15-20 fotos de varios xogos populares que deu ser os quintos ou sextos das miñas tías. Por ali tamén andaba meu pai, non estaba en ninguna foto, pero sí, son fotos que hai que ver, que choca, porque diz que ao final é un pouco o mismo que hai hoxe, pero en cámaras sí, pois un pouco máis antiguas.
Pois un orgullo, tío, un orgullo que podas dicir eso, que podas ter esas fotos na casa. Aquí, bueno, como sempre, agradecer moitísimo ás peñas, porque os xogos fan as peñas e organízanos eles, non veñen por parte da organización nin da asociación, senón por peñas independentes. Se hai os xogos de terra se realizan, pois por gracias a todas estas peñas que son os que organizan. Temos os xogos para nenos, o brileo, pano, sí, pulso, canicas, tiratacos, dominó, chapas, tuti, pión, reacción en cadea, carreira de sacos, escoba, dorna bike, tirar da corda, twister, llenca dorneira, carretillas, desequilibrados e saltar a corda. Non das feito. Non das feito, non. Isto é per con a Olimpiada, pero aquí para organizar todo isto chapou tamén por Adrián, Brian e toda a recua de Tirando Fondo, que levan uns anos organizando de unha maneira que podes disfrutar máis ou menos e ver todos os xogos. Sí, e aparte que teñen moito contacto cas demais peñas. Entonces, habendo un contacto directo tanto como de Tocando Fondo cas demais peñas, pois penso que se pode conseguir isto. A ver se hai suerte e non temos bo tempo e non se teñen que trasladar. Sí, pero bueno, xa entre todos, incluído ti tamén ese ano, pois entre todos acabamos tuvendo a idea de dicir, que pasa se chove? Porque un ano nos cuadrou chuvia e tuvemos que suspender, entre comillas, os xogos. Bueno, pois entre todos, incluído ti tamén, chegamos ao acuerdo de que no caso de que houbera chuvia, cada peña podría dispoñer da súa fanequeira e realizar a súa proba na súa fanequeira. E todos distintamente, quen queira participar ou quen non, ao mellor ese día apetecelle dormir a siesta, pero quen quixera participar podía arrimarse ao bar da peña amiga ou ao bar colindante para realizar as distintas pruebas que se farían nos bares no caso de choiva. Moi ben, temos actividades para pequenos. Sí, actividades para pequenos, sempre fomentamos un poquinho xogos. Temos tamén a mini disco infantil, como sempre organizan os Pintos, os últimos anos foi organizada polos Pintos. Tamén moitas grazas aos Pintos por ocuparse de eso, porque nos quita un traballo a asociación. É unha cousa que triunfa, porque cada vez ou hai máis nenos ou máis nenos son usuarios da mini disco infantil, porque aquelo está cheo todas as tardes cando é sábado se celebra a mini disco infantil en Coroso. E todos preparados para... Sí, temos a suerte de que preparando a Jorxa. Como sempre é sábado, sería impensable a día de hoxe unha canción de Tasca, unha ruta de canción de Tasca sin ser sábado. Sí, habría que velo, pero bueno, funciona moi ben este día. Participa todo o mundo, participan os nenos, domingo é festivo, domingo non se abre, entonces creo que é o día idóneo para facer a canción de Tasca. Temos a suerte de que este ano é o segundo día da Dorna, entonces espero que todo o mundo máis ou menos teña agora xa afinado, ou polo menos non este afónico para participar na canción. Sí, é un evento onde as peñas se xuntan, participan, xa se poñen ao tanto de encontrarse xente que non se vía de fai moitos anos, moita xente pide libre para chegar xa este día, o día da canción de Tasca. Nós já levamos uns anos, eu e a miña muller, salíndonos un pouco da participación e indo ver a peñas, sabes, dicindo vamos esta ruta, está moi guai, sabes. Cando sales do ambiente da tua peña, vas a ver as outras peñas e dices, joder, como mola todo este evento, sabes? Mola tamén cando vas ca peña. Sí, date conta que hai moita xente en Ribeira nesta época, pois, que é turista, jodechinchos, comúnmente chamado na Dorna, e seguramente teñen esa visión da canción de Tasca que tes ti, é dicir, ver a canción de Tasca desde a Barrera. Que teño de agora de segunda vez, porque eu sempre participei ver a canción de Tasca desde a Barrera. Cando tal. Despois cando se empata, cando fun a ver os Atuna Negra non a... Sí, Atuna Negra. A Miñocas, ou pode ser? Non, que son os seis estes? Sí, a Atuna Negra, entonces. Sí, a de Fernando. Sí. Atuna Negra, aos Pintos, os Polos do Vilar, o Arría o Jallo, sabes? Guau, sabes? Sí. E gracias tamén a iso, que me pasaron un ano de Muxo Betty, dixen, chavales, o que hai que facer é isto, sabes? E despois Muxo Betty meteras nas finales e ganar unha canción de Tasca. Hostia. Por que? Porque ves o que foi eso? Meter moitos nenos para dar pena. Para dar peniñas aos nenos. Estás deixando algún recado? Creo que aquí o presidente está deixando algún recadiño a Peña Muxo Betty que explota nenos. Non explota nenos, pero bueno, digamos que é unha actividade
na Teñen que que participar sí que van todos. abuelos, pais e nenos. É unha actividade que participa todo o mundo. É o que falábamos antes ver tamén. a vos, dentro de 10 aniños, cando teñades os vosos fillos, que sodes uns jodechinchos tamén vos todos, que sodes xóvenes e ainda non os tendes, que empeza... Bueno, temos moito xa agora, Bueno, estes anos. Os corsarios empezades Sí, a ter sí. nenos, e creo que non os ides deixar fora da canción de Tasca. Nin da canción de Tasca, nin de ninguna actividade. E ides a dar pena cos nenos, ou ides a participar Home, eu Así sos... que, corrige o que acabas de dicir. No, eu vou a dar pena cos meus. Vou dicir aos meus, xa, cando cheguen ali, dicirlle ou puntuamos na canción de Tasca ou os nosos pais non nos dan nin de comer. Ole por Muxo Betty e ole polos rapaces de Muxo Betty. Pois nada, a partir Vamos de a aí... domingo, por cierto, vamos a fazer un remember de día 17, día dedicado aos corsarios do Barbanza, coa súa Copa da Rei xa en propiedade. Día 18, día dedicado a Vicente Mariño. Perdón, a Vicente o de Digar, que te recuperes, que estés todo moi ben, que se nos tiene un problema médico. Pero bueno, un día dedicadiño a él tamén por ese alzamiento de mano. Sí, bueno, a xente xa irá vendo no caderno os días dedicados. Alex Vidal, lédeme o cuaderno. Domingo, Alex Vidal. Eso mismo, lede o caderno para ver a quen está dedicado cada día, porque cada día está dedicado a esa persona que disfrutaba dese día. Bueno, domingo. Hai xente que aproveita para dormir e hai xente que é maravillosa que ven ás 11:30 ao samba a axudarnos a cofradía a montar as carrilanas. Non hai maneira de agradecer eso. E cada ano temos máis xente. Nótase que costa moito menos montar as carrilanas. Eu creo que o auge de gimnasios ven por o levantamento de vallas. Antes, previamente levantamento de vallas, despois dixa que podo con esta valla, pois mira, apunto ao gimnasio en setiembre. Esta é tal cual. Pois pode ser chori. Pero, eso mismo, por parte miña e por parte da cofradía, agradecer moitísimo a esa xente que ven desinteresadamente e interesadamente, porque damos 200 puntos para a Copa da Rei aos participantes ou aos que nos axudan a montaxe de carrilanas. É iso mismo, non é o mismo montar as carrilanas cando éramos 15 personas montándoas, agora mismo que ao mellor podemos ser pois 40 personas montándoas. Non lembro moi ben, aquí estamos falando de 600, 700, 800, 1000 vallas. Pois estamos ahora mismo tendo 2000 vallas. 2000 vallas. 2000 vallas. Sí. Estamos hablando da que che estou falando, serían vallas que son as New Jersey, logo, que son as que comúnmente conocemos por ser rojas e blancas. Porque despois metálicas, pois temos outro puñado delas tamén. Sí. Date conta que todo Rosalía de Castro hasta aquí vai pechado con vallas, e todo o samba e toda a rotonda e todo eso vai pechado con vallas. Todo isto para dar seguridade, que tamén invito desde aquí a que se fagan como vexan, pero que sean un poquinho máis rápidas nas salidas. Non necesitar que chegue a carrilana abaixo que diga estoy bien, para que haya... Bueno, eso é máis xestión nosa, non todos os anos funciona igual. Non todos os anos funciona igual porque desgraciadamente tampouco todos os anos temos a colaboración que nos gustaría da Policía Local, por exemplo. Non é o mismo ter dúas motos da Policía Local que ter tres. Non é o mismo ter dúas motos da policía, unha moto do GAEN e eu co patinete, por exemplo. Se teñen 4, pero a carrera eu creo que ten que ser unha actividade rápida. Acórdome un ano que fixáramos unha carrelana en media hora, iso fora un espectáculo. Aparte de ver a carrelanas moi boas e tal, eso, sabes, carrelana, porque senón o público cánsase, aburrese. Deixo como recadiño. Si, no, está ben. Toda a aportación... Que sei que é máis inseguro, que pode haber algunha cousa máis tal, pero, sabes, hai que ver a carrilana, está baixa, ide con cuidado. Si, bueno, aí deso xa me encargo eu máis ou menos, que, aínda que sea ahora mismo presidente... Estás lanzando as ti? Si. Vale. E máis persigo algunha de vez en cando no patinete... Pois eres o que ten que darlle brío. Un pouco de máis de caña. Moi ben, pois... Queda o recado. Si, no, o recado ben recibido. O sea, digo, as críticas constructivas sempre aportan e sempre axudan ao que é a festa. Por lo menos, como distides, carrilanas, a que vayan un pouquiño máis fluidas. Quizá isto sea porque tamén se quitou un pouquiño o que é a velocidade das carrilanas, porque, como distí, non todas as carrilanas teñen a mesma competencia, non? Entonces, é dicir, sí que hai carrilanas que son a hostia de bonitas, están a hostia de preparadas,
esas mesmo carrilanas tamén van fluídas e tamén teñen unha base, unha Claro, pero condición, por eso, porque esa carrilana, pero non todas as carrilanas pero esa cumplen esos carrilana, falando requisitos. co condutor e tal, oye, vas a facer un adiantamento. Por que? Porque ti sabes, como vai salindo, vas a facer un adiantamento, tal, anda ao loro, ides a ser adiantados, anda ao loro. Con que teñan un poquinho de cabeciña, eu creo que poden ir fluídas e tal. Chámame a atención unha cousa, 6:30. Eso mismo. Ti xa que és moito de horarios dorneiros, bueno, tuvemos que adiantar as carrilanas. Domingo 19, final do Mundial de Fútbol. Mira, non o sabía. Vale, pensei que sí, pensei que te Non darás o conta. sabía. Pensei que te darás Teño unha conta. meniña de xin o fútbol, de xin todo, non o sabía. Vale, pois Final por do eso Mundial de mismo. fútbol, que vai ser un Bélgica... Non, Bélgica non. Quen chegará este día a final? Sí, pero este día tampouco sabemos. Igual tens que fazer un corte aquí. Sí, porque non se saben. Egito non vai a ser. Vale. Que pena. Que pasa? Final do Mundial do Fútbol, claro, sí, claro. Entonces, nada, decidimos Fixestes adiantar... alguna chamada para que les cambiaran o horario? Os do fútbol? Sí, pero non nos colleron o teléfono. Non colleron o teléfono. Nada. E que pasa? Decidimos adiantalos un poquinho antes. Non polo Gran Prix de Carrilanas, senón pola recollida. Porque queiras ou non, así como falábamos antes do montaxe das carrilanas, tamén é de agradecer ás peñas, e sin as peñas sería inviable a recollida de vallas. Porque ti se nos pos aos 20 que somos da cofradía a recoller as vallas, pois sería totalmente inviable, xa que nos deslomaríamos e aparte hai xente que está facendo pois outras actividades. Entonces, claro, como temos esa colaboración da xente e non queremos que a xente se esfume para ir ver o partido, sabemos que quere colaborar e sabemos que quere tamén ver o partido, pois adiantamos un poquinho as carrilanas para tamén que a recollida sea un pouco antes e un poquinho máis amena, a contar ca axuda da xente, se podedes vir ese día, sabedes que nos encontramos con este problema, xa o temos visto. Moi ben, sí, aí que eso que... Entonces, bueno, pues pedimos colaboración da xente. E bueno, en todo isto a que se España chega a final do Mundial, se España non chega a final do Mundial, pois se os que son futboleros irán mirar o fútbol, os que non, pois quedarán aí a recoller as carrilanas como sempre. Un Coristanco contra Lestrobe tampouco interesa moito. Por eso mismo. Videomapping, made in Ribeira. Sí, é unha cousa que temos pionera aquí en Ribeira, podemos dicir que é o 5º ano que se fai, tuvo moita acollida, a xente parece que vai ali ver a curtometraxe ou a sesión de cine nocturna, porque tan pronto se esfuma o sol é cando intentamos facer o videomapping para que teña unha calidad visual alta. Ten moito traballiño, eu sei. Ten moito traballiño, mas eu tamén coñezo a esas persoas que o fan, e así que non é un traballo de unha semana nin de dúas, senón que é un traballo de meses e incluso, por decir, casi anual. Vale, novidade. Como podes ver no cuaderno, ademais que ti és unha persona bastante friki da Dorna, como a min, xa te estás dando conta que non hai final de Canción de Tasca o domingo. Ou non sei se te destes conta. Sí, pero tampouco me chamou a atención. A final da Canción de Tasca, creo, ou falo por falar, pero tampouco estaba moi instaurada en X día, A final, creo, non sei. No, a final no, pero bueno, sí que, como falábamos antes, sí que a Canción de Tasca sí que é o sábado, e a final, bueno, pois sempre solía ser o domingo na recollida do palco da iglesia. Pero este ano, por parte tamén das peñas que son gañadoras ou que suelen chegar á final da Canción de Tasca, consideraron e falaron ca cofradía en petit comité de decir un palco máis grande. Un palco máis grande. Sí, pero por eso non me extraña porque pois... eso non me extraña porque cando era que andaba máis metido na cofradía, sí que apostamos polo palco máis grande. Moita xente, máis calidade musical, moita máis xente, como falamos, subida arriba. E ao final, que son esos torneiros os que hai que darlle esa visibilidade? Decidimos tamén por primeira toma de contacto en facer que a final da Canción de Tasca, por esas peñas, por a peña participativa, por a peña que participa e incluso por a peña que é asidua ou que sempre vai a ver a final da Canción de Tasca, que disfrute dela no palco grande. Moi ben. Entón xa adiantaremos, agora mesmo adiantamos que a final da Canción de Tasca vai a ser o martes no palco grande. Moi ben, gústame esa iniciativa. Conciertazo do domingo de Ningures. De Ningures, pois é un grupo galego, é bastante conocido, xa actuou na festa da Dorna
e por petición popular de Dorneiros repetimos este ano con eles. Moi ben, moi Eles ben. están moi contentos, gustoulle moitísimo a festa da Dorna, sinceramente é un grupazo, porque eu tampouco os coñecínos a raíz da festa da Dorna, é dicir, pois, temos un pedazo de grupo para o domingo de maravilla. É dicir, recomendo a todo mundo estar na iglesia para velos. Invitamos a velos. Vas a dicilo ti, a quen vai dedicado o día 20, o luns? Pois o día luns vai dedicado a todos os socias e socias da Cofradía da Dorna, porque considero que sin eles a facer a festa sería imposible. Tanto facer a festa, como facer cartelería, como manter as embarcacións, como todo o que conleva os socios, todo o que conleva eses 15 euros que non son nada para nadie, pero que ao final son moito para a asociación, que eles ou non, pues, todo isto está feito cos cartos dos socios. 2.200 socios, eu considero que hai que ir a polos 4.000, os 5.000, que non é unha cifra, sí. que é unha cifra que se escape, pero que sí que hai que ir picando pedra para chegar a esa cifra. Eses 4.000, 5.000 socios deberían estar aí fijos e asidos na Dorna, porque ao final eses 15 euros son calderilla comparado co que aforras en... Sí, porque mira, mismamente, se eres un público máis adulto como a nós, é dicir, eres usuario do baile de gala, eres usuario da cena benéfica, compras sudadera. De cada cousa que te estou dicindo, se descontarían 5 euros. Aí tes os 15. Antes se facía o viveiro, xa se descontaban os 15 directamente do viveiro. Ora non temos tampouco o viveiro, non podemos descontalos, pero o que sí, é dicir, a xente xoven, que estou un poquinho metido así ca xente que vai a festivales. Temos as revenidas, temos o rompetiño, temos o marisquiño, temos o son de camiño. Son festivales os cales se paga unha entrada. E tampouco é unha entrada barata. Porto América ou... Sí, Porto América ahora mismo, sí, que acaba de ser, tal, pois con isto quero dicir que a xente usuaria de conciertos é a xente xoven. A xente xoven, desgraciadamente, non é o número máximo que temos de socios da Dorna. Algún problema hai aí, non sei se falta de comunicación ou que sea, pero considero que se ti vas a pagar pois 45, 65, 150 por ir a un festival, en Ribeira temos un festival, o Rock and Dorna, colindante a Festa da Dorna, temos actuacións musicais todos os días, e incluso moitos días, dúas actuacións musicais. Como diste, non é porta aberta, é un festival gratuito. Non hai vallas, non hai portas, non hai nada. Quen queira acercarse ao malecón, ve os conciertos. Quen queira acercarse á igrexa, ve os conciertos. Festival gratuito, sin entrada. Pois considero que debería de salir de cada un a dicir, mira, pois son usuario de conciertos, vou pagar a miña entrada simbólica facéndome socio da Dorna unha vez ao ano. Dicir, vale, non sei as veces que votaste este speech, pero votou máis veces. Sí, no, intento votalo ahora. Ademais, antes xa o votaba un pouquiño, pero ahora como presidente sí que me encontrín isto en riba da palestra. Pois é dicir, me parece mentira que moitos amigos meus dos cales son usuarios de festivales, de dicir, durmen ali e todo, elevan os fillos, é dicir, joder, non é socio da Cofradía da Dorna que son 15 euros ao ano. Paguín eu hai 2 meses por ver un conciertazo na Pousada das Ánimas, porque fun a ver un tributo a Extremoduro, Pedrá, e foi unha verdadeira locura. E paguín 15 euros. Estuve ali 2 horas de concierto, eu quedei encantado. O que me dá que pensar, joder, 15 euros pago por ter unha semana de conciertos sin ningún problema. E máis como que che digo, os cartos son recuperables, porque seguramente a xente que é socio é usuario de baile de gala, de benéfica, compra sudadera, como che dixen a ti antes. Moi ben, pois ese... E agora falando así un pouquiño, bueno, vamos primeiro que vamos, que o luns temos os xogos de mar, tamén un quebradeiro de cabeza. É dicir, os xogos de mar, por moito que intentes miralos en xaneiro ou en febreiro, non che salen. Porque as tablas de marea salen a partir de xaneiro, hai que saber cando coincide a marea, e este ano non houve maneira de cuadrar o Boxe Motor e os xogos de mar sin que foran lunes. Pola marea? Pola marea, claro. Sí, claro. sí, no. Bueno, xa sabes, que ti xa sabes como vai isto. Supoño que presidentes anteriores, presidentes e directivas anteriores, sí, posteriores a daquela,
o vosso motor necesita físicamente agua. Sí, claro. Seguridade, e por eso se ten que adaptar no día e na hora tal. Ou era un ano que fora moi conflictivo, 4 da tarde pode ser. que houbera dúas actividades gordas xuntas, non sei se carrilanas e vos un motor. Me acordo, recordo. Carrilanas e ao finalizar vos un motor. Sí, recordo. Que fora cuadraba domingo. E nada, este caso non hai que pedir perdón a ninguén. No, é o que cuadra. Que pasa? Lunes, 7 da tarde, unha hora. Non había maneira de facelo outro día. Ao mellor o lunes mirábamos por parte da cofradía telo un poquinho máis relajado, xa que vimos do fin de semana. Pero non, xa hai que empezar a cañón porque por marea non nos coincidiría en outro momento. Eu bromeaba moito cos da cofradía dicíndolle non vou a ser o primeiro presidente que faja un vuelo sin motor pola mañán. Sabes, non, o vuelo sin motor é pola tarde e a min sinceramente me dá igual facelo ás 4 da tarde, facelo ás 7 que facelo ás 9. Pero creo que o vuelo sin motor ten cabida de tarde. É o mismo que os xogos. E quedan moi guais tendendo a última hora. E casualmente, facendo luns, pois non nos quitamos moito da normalidade, xa que os xogos empezan ás 4, a medida tamén que van chegando os artefactos voadores, a medida que vai enchendo a marea, pois xa empezaremos co pau encebado e cos saltos do paredón, para finalizar a partir das 7 co vos en motor. Vale. Continuamos unha edición de videomapping na porta Sí, da iglesia. contamos unha edición de videomapping por quen non tuvo a sorte de velo o día anterior, para que vaya, ou mismo quen quere repetir de velo, porque normalmente toda a xente que foi o domingo vai ir o lunes, pois volver a ver o videomapping. Perfecto. Como novidade, este ano... Contanos que esta noite do luns ten moi boa pinta. Sí, e máis polo que che vou dicir agora, mira, casualmente antes que falaba que fun ver un tributo a Extremoduro, este ano por parte da Cofradía da Dorna, por parte de produción, que ese sí que exprimen os seus miolos, vamos a facer un tributo a Extremoduro e a Robi Iniesta, pero un tributo da casa. É dicir, un tributo feito, todo con músicos locais, ca xente que habitualmente forma os grupos locais e ca xente que son nosos amigos e os nosos veciños. Artistas e artistas de Ribeira. Pois sí, espero que todo o mundo lle guste. Podemos definilo como se fora un operadorna, ainda que non me gusta chamalo operadorna, sí, pero bueno, ao final sí. un formato parecido a operadorna. Pero solo de Extremoduro e Robi Iniesta. Claro, o cal o nombre idóneo, pois que se pensou por parte da cofradía, foi Extremodorna. Extremodorna que se consciente a xente que leva moitos meses preparado. Leva moitísimos. Non Date conta que é moita xente participando, é moita xente ensaiando, non todos están os mesmos días, non todos coinciden as mesmas horas. Sí, isto é unha locura. É dicir, moitísimas gracias a todos esos artistas que van participar no Extremodorna, moitísimas gracias a produción. Sí, claro, forma parte do Rocandorna. Cartelazo. Claro, é dicir, digno de ver para todos. En donde? Na iglesia, seguimos na iglesia o luns, sí, seguimos na iglesia o luns. E xa agora, bueno, xa finalizando o luns co tema de Extremodorna, xa pasaríamos ao martes, que xa sí que vamos como sempre, para o Malecón. Bueno, martes 21, día dedicado ao Gaén. Día dedicado ao Gaén, sin eles non somos nadie, nos axudan a todo, sea na parte marítima, como na parte de terra, como en Carrilanas, é dicir, gracias a quen sea por ter a Deus ou a quen sea por ter o Gaén con nós e que nos axuden tanto como nos axudan. Marcos, todos os chavales botando unha man a todos. Estos cortes de calles, a estas gestións. Temos moito tamén contacto directo con eles, é dicir, entonces non... Aí está a nosa protección civil, o que non se boca Gaén. Sí, señor, moitísimas gracias, sí, señor. E que nos contas do martes? Pois... Día de playa? Trineutrón, Rocandorna de Batea. Penso que unha das pruebas que máis auge colleu os últimos anos, ten moitísimo fuello o Trineutrón. É dicir, colleuse como un poquinho de rebote por levar a Dorna a outras localizacións. Aquí hai que recordar que foi o noso Chema o precursor, o que pensou en esta prova. Aquí tamén hai que nombrar as cousas como hai que nombrarlas. Pois José Manuel Parada, o noso Chema. Ese foi o que fixo. Gracias, Chema. Tuveron ideaza aí para contratar con Helmut e con Geckos para... E as cousas, como diste, vanse construindo ladrillo a ladrillo. E o que puso esa primeira pedra, pois foi Chema e foi Helmut.
a día de hoxe para casi ser unha das pruebas grandes. Sí, creceu os chavales. Creceu moito, é un día que únicamente se dedica a ir á secada. A día de hoxe xa hasta se fai romería na secada. É dicir, non o temos nos anunciado, non o temos nada, pero hai a día de hoxe moitísimas peñas que xa van para a secada a 1 ou 2 da tarde e comen ali. Disfrutan do día de playa e despois a partir das 4 da tarde disfrutan do Rock and Dorna de Batea. E a verdad que queda un inventazo e crucemos os dedos, estamos tendo moita sorte co tempo. E outro punto positivo tamén incluso que fixo gañarse el a sí mismo a Batea. A Batea quedou A Batea sempre foi unha maneira pionera de ter a música no mar por parte da cofradía. Sempre se fixo o día 24 en Coroso, pero consideramos que ao mellor non tiña a afluencia ou auge que debería ter. Sí, porque está un pouco hai moito estímulo. Hai moito estímulo. Estamos cas embarcacións. Hoxe en día os conciertos van moi puntuales, temos un horario de conciertos, xa non é os horarios dorneiros de antes. Entonces, claro, si as embarcacións que sempre derivan un pouco ou tardan un pouco máis, temos empezando o concerto, temos a romería, hai xente que está comendo, que está asando, hai xente que está participando, pois ao mellor consideramos que era unha ideaza fenomenal, a xente disfrutaba da Batea, pero era unha minoría. Considero que podían disfrutar. Sí, o cambio é moi positivo. Moito máis. Agora DJ Matrek creo que xa pideu alojamiento ali para... Sí, pideu alojamiento, ademais nos axuda moitísimo, tamén comprende a filosofía da Dorna e dos dorneiros, entonces queremos contar con el para facer máis amena o que é a difusión de Batea. Sí, que incluso que se poda montar ao largo do tempo, pois algo moitísimo máis grande e mellor en ela. Que non se nos olvide que somos afortunados en ter as playas que temos, temos un anfiteatro natural na secada que a moitos lle gustaría. Porque o sonido que hai na secada, facendo a secada como falamos, anfiteatro, se escoita moito mellor que en Coroso, a Batea ten moita máis afluencia de xente. E penso que tamén a Batea, aparte que o Trineutrón estaba sendo unha proba consolidada, penso que a Batea tamén axudou moito a tirar para arriba o Trineutrón. E daí a que moita xente xa vai a facer a súa romería e facer todo eso. É dicir, teño medo incluso a que non cheguemos a coller ali. Non, a clave deste día o mellor foi aquel día que Bueno, foi un 24 de xullo, cando nos fora ao mar a nai. É dicir... Por un 24? Non, fora o propio día tamén do... Non fora 24, fora o día do Trineutrón. Non sei se tamén era 21 ou 22, sí. Sí, non, eso tamén fora igual, un antes e un despois. Gustaba moitísimo o meme que había desa época de define la fiesta de Dorna deste año, ¿no? Porque estábamos en pandemia, incluso el primer año de pandemia. Aún tuvimos algo de Dorna, que foi el primer año de Ramón, y el segundo año de Ramón incluso tuvimos menos Dorna del primero, porque hubiera explotado el COVID en el verano y ya hubiera cierres perimetrales y tal. Me hacía mucha gracia el meme porque ponía define tu Dorna 2020, era, ¿no? Estaba Anay pichado. No, 2021. Y ponían la nai hundiéndose perfectamente. Bueno, tiña que pasar. Sí. Tiña que pasar. Por tamén unha... bueno, pois nada, xa sabedes, martes 21, Trineutrón, prova en auxe hoxe en día, é dicir, non ten rival, non podemos compartila con nadie. Porque non podes facer trampas. Sí, claro. Non podemos repartila con nada. De feito, hubo anos que tiñamos o Gijó o mismo día, público usuario do Trineutrón, público usuario do Gijó, o Gijó empeza antes, a xente vai coller sitio, incluso a xente vai ver as probas de sonido. Entonces, é dicir, no momento que me vin co Gijó, que, bueno, eu era antes ser organizador do Gijó, no momento que me vin no Gijó, a punto de empezar en media hora o Gijó, e o Gijó vacío, dixen eu, non se pode xuntar máis Trineutrón con Gijó. Non se pode, porque justamente a xente que pasaba a final do Trineutrón, que ainda que participen 4 persoas, a xente está ali para animar os seus. É dicir, claro, son esas peñas de lirios, tocando fondo, corsarios, peñas asiduas ao Gijón. Claro. Non poden compartir esas dúas actividades. Aproveito esta anécdota que dis con isto tal, que estas son cousas que se aprenden, que ao final tamén hai moita crítica, pero se aprenden, e que fai falta despois esa lembranza da cofradía dos presidentes para recordarlo a do de dentro de 5 ou 10 anos, o ese presidente que vai a estar aí, e dicirlle,
ojito, que aprendimos este año, tendes isto. Por eso digo aos presidentes que estades, que collades moitas cousas desto que vos din estes expresidentes, e que non volvades a pecar nos mesmos errores. Por qué? Porque xa se aprenderon. Bueno, eu neste aspecto non teño problema, porque, aparte, non son unha esponxa, pero, bueno, tuve unha sorte de que ti me educastes moito no ambiente da Dorna, Eduardo me educou moito no ambiente da Dorna, e despois te encontras situacións como pode ser pois a candidatura de Ramón ou tal que pois tes que tirar de ti mismo. Entonces, pois gracias a vos e gracias aos teus propios errores, pois acabas facendo isto. Pero bueno, penso que a día de hoxe é unha norma inamovible, non? Desto que vendrán presidentes posteriores pensarán o mismo. Eses presidentes pensarán que as carrilanas só non poden ser domingo, a canción de Tasca ten que ser o sábado, e o Gijón non pode coincidir co Maratasón. Claro, pero son digo, co Trinoutlón, perdón. Cousas que non quedan anotadas, que ao final quedan na verdade que hai que ir explicando. Sí, bueno, pero penso que as absorbes ti como dorneiro, dis, mira, sei que isto vai a funcionar así e que de outra maneira non funciona, está probado. Está probado, pero xa hubo... Sí, home, xa hubo xente que quixo poñer as carrilanas un lunes. Eso é verdad, eso é verdad. Pola noite, a única orquesta autorizada para participar na Festa da Dorna. Canción de Tasca. Final da canción de Tasca o martes, como falábamos antes. Final da canción de Tasca. Pois nada, fomentar un poquinho esas peñas que ocurran tanto e que teñen esa filosofía de canción de Tasca, de chegar a final, de entonar, de ensayar, de levar aos nenos, e de, ao mellor, en vez de subir ao palco 50, subir 20, porque saben que así é como ten que ser a canción. Bueno, pois o que falábamos antes, por petición deles e por visión nosa, consideramos que a final da canción de Tasca debe ser no palco grande e debe ser o martes, porque é o primeiro día que nos trasladaríamos para o Malecón. Daí a que sea o martes. Que aquí xa quedaría instalado o palco hasta... E como ti decías, orquesta predilecta en Ribeira. Nunca houbo día que non actuara a Orquesta Neverloura e non estuvera Ribeira de bote en bote. Polo consecuante, Orquesta Neverloura, martes, Malecón, despois da final da canción de Tasca. De onde nos veñen estes? Bueno, concretamente non son galegos pero concretamente... Non sei mesmo onde son. Eso, oíste, hasta desgraciadamente me levo con eles, pero non sei onde son. Mércoles 22, sin eles non seríamos nadie, día dedicado a Concello de Pobra do Caramiñal. Sí, señor. Bueno, aquí é mellor que a xente lea o caderno e vese por que llo dedicamos, porque penso que a Dorna... Queremos vos, Sí, claro que queremos, pero penso que a Dorna... Sin vos, Ribeira non sería sempre foi algo que quixo a Puebla e nunca podeu conseguir. Sempre quixeron. Non sei por qué, pero sempre queren a Festa da Dorna. Os seus sanjuerguines seguramente estén de maravilla, pero eu sempre lle digo aos meus compañeros da Puebla que non deixa de ser unha imitación burda da Festa da Dorna. Eu penso que aquí tuveron a idea de ir ao Gran Prix para eles participar nas probas da Dorna. Sabes, como non veñen ao Maratasón, non van ao Trinoutlón, non fan vuelos sin motor, dixeron, mira, vamos ao Gran Prix e xa nos desquitamos de ir a participar na Festa da Dorna. Pero casualmente non foron seleccionados. Agora fan unha corrida de vacas. Non foron seleccionados para o Gran Prix, entonces pois nos dedicamos yo. Vale, miércoles. Día urbano. Isto sin Alex non existiría. O día do Jalafatiño. Deleguín moito. Delegastes, pero isto non creo que salira de outro como fora ti. Bueno, pois non, teño moita axuda de unha chica que se chama Paula Lijó. Non, foi idea dos dous. Ainda non me podo desprender tan pronto do Gijó, pero bueno, deleguín moito en ela, estou moi contento con ela, porque desenvolve o meu papel do Gijó como eu desenvolví antes. Sendo presidente non mo permite. Que é o día do Jalafatiño. Vale, isto tamén é a idea dun amigo meu, non só a miña, pero... Falando antes, a ver, temos o Rompetiño, temos o Marisquiño, festivales urbanos predilectos de toda a xuventud cantai. Pois penso que na Dorna deberíamos ter cabida para o Jalafatiño. Que así que esa cultura urbana. É a cultura urbana, obviamente fai referencia ao Jalafato. Que tamén sen el non seríamos nadie. Pioneiro no rap, entonces pois quero facer mención a el, chamándolle ao día ou bautizando o día urbano como Jalafatiño. Non sei se o nombre vai quedar, ou non sei se é cousa deste ano, porque
o día é totalmente urbano. Primeira Pero edición non por do ser eu, Calafatiño. non por ser eu presidente, senón porque coincideu así. Temos un día máis de Dorna, consideramos que era un día vacío e que se podía encher todo co mesmo. Vale, pois traemos a Batalla de Promesas, que para quen non sepa quen é un evento a nivel nacional no cal distintos raperos compiten cas súas cancións, ojo chori, que non é improvisado, senón que traen as cancións aprendidas da casa e incluso o público sabe as súas cancións e acompáñanos a capela durante o evento. Eu vou estar traballando en Santiago, así que non vou ver. Bueno, pois mandas aos familiares, aos primos, aos amigos. Eles ahora mismo traen as cancións preparadas, compiten canción versus canción, o público vota e afortunadamente, gracias a isto, saleu moita xente emergente ao círculo, o panorama de rap musical nacional. Non, pois a ver si... Porque daqui, da Batalla de Promesas, podemos decir que saleu Sweet M, que veu cantar a Dorna, e saleu Reality. Que é a aposta número 1 deste ano para o día do Gijón. E bueno, a ver se con suerte, gracias á Dorna, sale un artista emerxente da zona norte de España ou de Galicia, non? Porque máis ou menos como vai por localizacións, estamos hablando que é un festival ou unha proba nacional, normalmente en Galicia virá xente que é de Galicia, do norte de España, bueno, pues porque lle é máis preto. A darlle o pulo que teñedes que darlle, e, bueno, si é unha cantera para que... Sí, o que di que ao mellor dentro de 2 anos o artista gañador deste ano da Batalla de Promesas non vai a ser o artista que vai encabezar o cartel do Gijón de dentro de 2-3 anos, non? Ben, aquí queda o recadiño. Continuamos despois co... Vale, pois nada, o Gijón serían 2 actuacións, temos a Cocolexa, normalmente conocido por todos os xóvenes, rap urbano trap, un poquinho así de todo, música moderna, e bueno, é como bomba este ano, pois temos a Reality. Non hai nadie que non conoce a día de hoxe a Reality, todo o mundo utiliza o TikTok de Reality para a canción, para o WhatsApp. Canta un tema. Bueno, que son moi mal cantante, pero bueno, que apoña produción ahora mismo. Bueno, pois esa sería... A primeira vez que escoito. Bueno, pois esa sería o tal. Que todo o mundo sabe quen é. Bueno, pois nada, tuvemos a sorte de... O que falamos. Tenme que chamar ignorante. No, para nada, para nada. Son un ignorante musical en xeral, e destes temas, perdido. Pero bueno, sei de outras cousas. Pois, que pasa? A nivel de o que falábamos antes, a Dorna faltalle carto en canto a produción. Porque é o que che falaba antes, a xente paga as entradas nun concierto, ti un concierto telo pechado e dices tú, podo contratar... Aquí teño as miñas discrepancias, pero bueno, xa falaremos en outro. Vale. Pois, ao mellor, se a xente fora socia ou tuveramos moitísimos máis socios, en vez de 2.000, 4.000, pois seguramente parte deses cartos estarían destinados a... Teño as miñas discrepancias, a ter artistas, sí, vale. Os socios non pagan a festa. No, de feito, te expliqueno antes, que os socios pagan isto... Non é un festival de música. Pagan isto, no, Rock and Dorna. Pagan isto, pagan a mantención de embarcacións, pagan todo o que ven, sabes? Eso está feito pola Dorna. Pero considero que non teríamos a Reality se non o contratamos antes de que a súa canción fora viral. Contratamos a Reality de casualidade, consideramos que encaixaba ca festa da Dorna, gustábamos a nivel de produción, contratámolo. Iba a sacar un disco, nos ignorantes de que iba a sacar unha canción viral. El sacou o disco, unha das súas cancións se fixo virales, e temos un artista emerxente que hoxe en día poden contratar festivales potentes como poden ser incluso o Son do Camiño ou un Ibiza. No, un Ibiza no, pero un Madrid Arena mismo perfectamente, e témolo na Dorna, que é un punto positivo por parte de produción. Non o conocía, ai Dios mío. Bueno, ninguna que a canción escoitastes nunca, joder, está no TikTok todo o día. Non teño TikTok. E bueno, é a actividade predilecta de todo xoven, non xoven e incluso vello da novena. Batalla de Gallos.
Aí estamos. Ese Xa Guijo podes ser Dorneiro. máis asiduo a escoitar música rap ou menos, xa podes irte a cenar, tomar algo cos amigos e despois volver ao escenario, pero penso que non hai nadie de Ribeira que se perda o Guijo Dorneiro. Que non lo nombráis, capullos. Como? Nada. Nada. Queda aí no audio, non o nombran no cuaderno de bitácora. A vos? O Gijo. Ah, vale, vale. Vale, vale. O Gijo, onde está o Gijo? O Guijo. Bate de gallos. Ai, veña, vamos allá. Xoves 23, o que falamos a todos os establecimientos, colaboradores ca festa. Porque consideramos tamén que si temos os socios, temos os establecementos colaboradores. Sin eles non sería totalmente inviable. É o que falábamos antes, facer isto, pois é gracias a eles. Víspera do Día da Dorna, Maratasón. Día do Maratasón xa, porque tamén é unha proba de importancia. Temos a día de hoxe Maratasón infantil, ten moitísimo auge Maratasón infantil. Eu fui por primeira vez ano pasado levando os Isto é meus... unha das cousas que se remarco, que tendes que facer máis actividades para nenos. Os boomers necesitan que os seus fillos teñan actividades. Mira, pois casualmente antes que che falaba de que sí que hai algunhas actividades máis ou que sí que pensamos os nenos, olvidouseme dicirche que o lunes temos como inicio o achiqueitor infantil e a pesca do muxo infantil. Vale, pero aí para menores de 12 anos. Para ter actividades por rapaces que... Pouco a pouco vamos a fomentar eso. Teñen Porque... que empezar na festa, na Dorna, non empezar no botellón, empeñas... No, claro, por supuesto, por supuesto. Empeñas que fan bote para emborrachar os rapaces. E ti crías a túa filla con esa filosofía, eu penso que criarei aos meus fillos con esa filosofía tamén. Pisar festa en actividades de festa. Maratasón infantil, 7º ano que se fai. Un auge, é dicir, cada ano é máis xente. Eu fui ano pasado, como che dicía, fun con meus sobrinhos, ca miña fillada e cos seus amigos. Nos estrenámonos este ano ca nosa filla, con Catía, que tamén vai participar. Pois eu le vin aos corsarios pequenos ali e, bueno, pasámolo en grande, eu pasino tamén como a eles, empezaron a hacer ese contacto da Dorna, ese contacto tamén de competitividade que eu vexo sano. Nada, que siga sendo moitos anos. Moitísimas gracias aos necoramantes, porque son os que organizan. Teñen axuda de todas as peñas, pero bueno, eles son os organizadores e supoño que é un quebradeiro de cabeza organizar o Maratasón infantil. Bueno. Sí, pero bueno, aí sale adiante, eu vino estes anos pero cada ano foi a mellor, das peñas, cada ano foi a máis. Sí, vai ir a máis, eu creo que unha prova que ten moito. E como non, pois xa pola tarde, xa unha vez que deixes aos fillos na casa ou os deixes ca nai ou os deixes co pai, pois ti te vas a participar no Maratasón. O Maratasón Dorneiro. O Maratasón Dorneiro de toda a vida. Xa levamos anos que non é un maratasón de velocidade, sino que é un maratasón que só se contan as probas. Entonces, aquí quero dicirvos que dá igual ir a fuego dun bar a outro, ir correndo, ir en bicicleta ou ir en moto. O Maratasón, que tamén que se sepa, naceu como proba de probas. Como proba de probas, sí. Non era un maratasón de velocidade. Foi un maratasón despois de velocidade, que nós tamén... E hoxe en día, pois... Un maratasón de disfrutar as probas, sí. E ir a cronométranse as probas, son todo probas disparatadas como sempre. E nada, de aquí invito a todo o mundo, xa que non pode participar, porque, bueno, o Maratasón xa sabes que está limitado a ese número de participantes, pero, bueno, todos somos libres de ir a nosa fanequeira ou a distintas fanequeiras ou a fanequeira do lado a ver que tipo de probas se realizan. Bueno, botarte risas ali, porque eu me encontro ali aos colegas aí chupando un dedo do pé un ao outro ou intentando meterlle agua na boca cos ollos cerrados e tal, e bueno, podes tomar ali unha cerveza ou unha guiña e disfrutar un pouco das probas ainda que non seas participante. Un día moi divertido tamén para ver e para levar unha boa cámara de fotos ou un teléfono que chaca o foto, porque sacas auténticas imágenes. Sí. Paralelamente, Mercadillo Solidario, donde... Sí, o Mercadillo Solidario xa é unha cousa que hubo os 2 últimos anos, e, bueno, fomentamos un pouquiño eso, de que a xente visite o Mercadillo, porque son todas asociacións como a nosa, asociacións con voluntariado, e que seguramente moitísimos dos cartos que poden conseguir sexan cos seus mercadillos. Unha actividade como esta. Sí, justamente con ese tipo de actividades. E pola noite, 22:31, comezamos co... Examen de patróns. Maestra,
obra maestra da Cofradía da Dorna. Temos este ano tamén a Jota de Cabeza Pensante ou... Sí, ou considero, considero que Jota os últimos anos o fixo moi ben. A xente ten moi vinculado a Jota co examen de patróns. Eu considero que o fixo tamén, que non son capaz de botarme eu tarefas ao lombo cando alguén as fai de maravilla, por decirlo así. Tuvo os seus máis e os seus menos, pero considero que os últimos anos foi increchendo e non son eu quen de quitar a Jota dai, ainda que sea presidente. Aparte de que eu e Jota somos colegas, e bueno, quero dicir que este ano medio convencín para darlle así unha pincelada ao examen de patróns. Bueno, pues entonces quero animar a todo o mundo a que veña os xoves a ver o examen de patróns, ainda que todo o mundo vamos ver o examen de patróns, pero que bueno, que teña idea desa pequena pincelada que eu lle dixen a Jota que si se podía dar, e que Jota me concedeu precisamente porque son o seu amigo e son presidente. Entonces me dixo, bueno, vamos a probar. Gracias a Jota, pois... Aquí hai unha cousa que eu teño que comentar ao Jota, xa te comentarei aquí, que tamén hai unha cousa que creo que necesita, pero non o vou contar en micro aberto. Vale, pois o que eu quero dicir, si en micro aberto, é dicir que este examen de patróns pois ten unha pincelada que seguramente a xente lle vai gustar. Bueno, que o vayan ver porque é sorpresa, vale? O próximo xoves 23, 22, 31, no Malecón, examen de patróns. Recordade, fanequeiras autorizadas. O remate do día xoves non podía ser outra maneira que con un grupo grande. Sí, aquí un grupo auxido en Galicia, conoce todo o mundo, tamén veo a Festa da Dorna, e hoxe en día están no seu prime, como din os rapaces, e para nós é un honor que volvan e que poden participar na Festa da Dorna. E claro, como non falamos daqui da Ría. Daqui da Ría. Estes son da parte do sur, ali medio portugueses, pero son boa xente. Aquí teño que dicir que vai quedar o día un pouco afeado, entre comillas, porque a mente vai a ver, pero vai quedar un pouco afeado porque nos roubaron o festivo local. Sí. Gracias a ese roubo, mano armada, non vamos a entrar en consideración. No, mellor non. Roubo, mano armada. Deixámolo por outro podcast. Sí. Bueno, o día seguinte ha de haber comercios, ha de haber establecimientos que pechen, pero o común dos dorneiros ten que traballar e igual non salen tanto, sí. Non hai tanto ambiente como debería. Sí. Pero é unha pena porque o 23 de xullo tamén se estaba convertindo en un día casi grande, sí. Para ser precursor dese día festivo de Dorna, donde se empeza a ese festivo local, donde desde primeira hora da mañá hasta última da noite hai ambiente. E a xente anímase, home, non aínda que sea o penúltimo día, dices tú, non, me vou ir para casa temprano, porque mañana é o último día. Non. A xente é o penúltimo día e ten a filosofía contraria, é dicir, é o penúltimo día, quédame 2 días, vou a disfrutar. E teño ido de renjancho o 24 de xullo, Por qué? Porque para eso está a siesta do rei. Pois eu me teño ido antes, o 23, todo o contrario a ti, para descansar e levantarme fresco para ir ás embarcacións. As embarcacións, tal, e dormir na romería da Dorneira, que para eso está. Un dato que temos que conocer, é así. Sí. Quero dicilo tamén isto, do día festivo local, hoxe, festivo local, do día do Carme, que o disfruten, que se disfrute, eu tamén o disfrutarei, pero que non se poden facer cousas por facer. E os que deciden teñen que decidir con sentidiño. Pero bueno, eso mismo, falamos no seguinte podcast porque é un punto, sí, é un punto. Viernes, día dedicado a nosa Mariola, Dorneira de... No, consideramos que non é Dorneira de Pro, pero bueno. No, Mariola este ano quitamos o... E bueno, Viernes 24, día da Dorna, é obviamente o festivo local tachado. Considero que é a mellor maneira de dicir que non é festivo local, porque esperamos que o título do caderno de bitácora sea o mismo e podamos volver a quitar esa X para que poña Día da Dorna, festivo local. Poden poñer. Bueno, o día 24 de xullo tamén unha destas cousas que... Xa non sei como velo o día 24 de xullo. Son así. Cóllelo cas máis ganas do mundo,
Cóllelo ca máis pena do mundo, acabas a Dorna, é dicir, quedan Con toda ilusión. 14 horas Pero quedan por remate. 360 días para siguiente. Justamente, e 14 horas de disfrute total. Xa nos vemos aí con todos os compañeiros, xa estamos poñendo as embarcacións, hai moita xente, eu na miña peña solíame levantar dos primeiros para levar aí a embarcación. Este ano non, pero bueno, teñome que levantar igual para facer a organización. É unha actividade boa, porque a mellor a primeira hora da mañán, que tampouco é primeira hora, porque son as 12 do día, pois notas 50-60 personas, pero a medida que vas andando, unha vez que estás no García Ballón, pois xa sodes 200. E unha vez que chegas Están todos aquí, eso porque ti pouco a pouco. Chegades tarde, os corsarios chegades tarde, vindes de Palmeira chegades tarde, aquí xa hai ambiente. Vale. É iso, é encrechendo cando é festivo local. Tenemos xente este ano. Sabes que me gusta do festivo local? Bueno, si, do día 24, sí, o festivo local, que xa está feito. Sabes, é un día que entendo que non tuvaste discusión para preparar. Xa, esas embarcacións, esa romería, ese tauseque, Sí. Sabes, a mí unha cosa que me encanta deste día é ese ABC, este día onde nos xuntamos deben estar aquí, é o día que máis xente de Ribeira se xunta despois do 24 de diciembro, porque Eu diría que sí. A xente ven aquí, vese, e todos participamos en un escenario cos mesmos actores, onde ves aí a Riaso, onde ves a Juan Moto, onde ves a os que veñen de Madrid, os que veñen de Irlanda, todos americanos. Aquí, os americanos. Ese día me ha pasado, a min de verdade poñes uns pelos de punta pensando en este día, sabes? En donde sempre estás aí, estás vendo esa xente, e como te va? Hace un año que non te veo. Sí, eso mismo, é o que falamos, oístes, xa non só dos amigos, sino desgraciadamente ca familia tamén, porque o mellor é o que distí, sí que ves a tua familia no Nadal ou ves a tua familia así 2 veces ao ano, pero bueno, todos temos a nosa vida, o mundo vai moi rápido, é a mellor oportunidade que tes de volver a ver a tua familia, aos teus amigos, ou de facer unha boa xuntanza con todos, é o día da Dorna. É onde ves a esa segunda familia. E oístes, sei de moita xente, incluso a min este ano me pasou personalmente, que hai xente que non ven no inverno, non celebras o fin de ano con eles, nin celebras o Nadal con eles, pero si veñen o día 24, ou si que están aquí durante a semana da Dorna. Non, é unha cousa que está de puta madre tamén, porque sabemos que o día 24 sempre vai estar aí. Xa, vacacións para o ano, 24 de xullo. Vacacións para o ano, 24 de xullo. Pois nada, vai haber que volver a apretar ao goberno local, tirarlle das orellas para que eviten non volver a facer isto. Fai 2-3 semanas todos eran dorneiros. Sí, claro, pero normal. Se estamos á víspera de 8 meses de eleccións, os dorneiros son moitos votos. Non vai a ser que ahora os dorneiros se enfaden e non lle voten ou non vayan a votar. Entonces, mellor o festivo como estaba. Non queremos mezclar cousas. E xa para 2028 se dirá. Pero bueno, por ahora... Festas, vamos, porque se falamos de cousas que nos queiman, é mellor que quede para son. Nada, para que non este nas embarcacións e este a dormir a mona na cama, pois van sonar as badaladas outra vez, as 78 badaladas, malo será que de 78 badaladas non te levantes da cama, non te des un duchazo e intentes coller a túa peña de camiño Coroso. Unha vez chegados a Coroso, nada, como sempre, cutrexar. Regata de embarcacións feitas a machadas. 36 anos. De embarcacións feitas a machada propulsadas ao pan de millo. Aí estas imágenes e fotos de 36 anos. O antigo aparcadero ali nas Carolinas, onde eu algunha de pequeniño vivín, teño esa memoria. Que bueno, aquí estamos. Única, esta creo que ainda non foi capaz Red Bull de copiar. No. O resto de cousas creo que xa nin outras farándulas tampouco copiaron. Sí, outras sí, xa nos copiaron as carrilanas, copiaron eso sí. copiaron, Red Bull, aquí ten un ojeador que vai copiando cousas da festa da Dorna. Solo, xa aí mende vai ser de Ribeiro, o ojeador de Red Bull. No, se te fijas, cales son as actividades de Red Bull, antes foron feitas pola festa da Dorna. Non hai unha que faga Red Bull que non este feita nada. Estas intentaron, creo que facer un ano unha cousa parecida e non foron capaces. E de buscar e che de mandar. Hai que botar peito para fora para decir, sí, hombre. Aquí observan los grandes. Sí, señor. Vale, como novidade, este ano vamos a ter o Lirio de Ribeira ali. Vamos xogar ao pádel. Non, o Lirio non é unha peña, o Lirio é unha empresa.
Veñen este Vale, montaron, pensei sí, que era unha peña, non somos lirios. pensei que era o concello aquí. Vale, no, Lirio de Ribeira, pois vainos a dar unha degustación de lirio a todos os dorneiros. No pabellón de Coroso. Sí, xusto ao lado. Si Ah, todos máis ou menos dorneiros de pro como somos, si sabedes o sitio onde se poñen os rapantes a asar e teñen o seu merendeiro, pois colindante a eles. Vale, vai estar aí Víctor a asar lirio. Sí, no, Víctor no. Creo que traen unha empresa local ou da comarca do Barbanza de restauración potente para facerlo. Bueno, pues habrá que ir a probar. Podes chamar esta actividade de chinchos. Podíamos, pero bueno, como é algo novedoso, aínda collemos así un pouco con pinzas. O que esperamos é que a xente, mentras está esperando por a súa churrascada ou a súa paella ou a súa comida, ou incluso a que a xente veña das embarcacións, pois que poda petiscar un pouco de lirio ali Que con un conste refrigerio. que pode ser o que sexa. É gratuito, O que é o produto é do melloriño Sí, que sí. se pode comer ese día Sí. en España, en Europa e no mundo, porque o lirio de Ribeira é un produtazo. É unha pena que moito E non vai ten toda a importancia que debería. É unha pena que moito lirio vai para a fariña para Fariña, animais. sí. Que o lirio, a bacaladilla ou o que non o conoce que aprobe, está espectacular. Pois ali temos racións de lirio gratuitas, só hai que poñerse a cola e coller o teu platiño con el. Así que, de aquí invito a xente a que o prove, porque, como diste, é un productazo de aquí da nosa ría. Ves, aquí é unha cosa que tens que levar unha colleja. Romaría Dorneira. Onde está a siesta? Non dormimos siesta. Pois hai que dormir siestiña. Eu non durmo Aquí siesta. ten que haber un apartadiño para siestiña. Siesta da Pois Dorna. nada. Que hai que dormir. Vale, pois Romaría Dorneira, un poquinho tamén. para ano poño aí unha Xogos siestiña. dorneiros, vou apuntar aquí. Temos os xogos dorneiros, Neymar Dorneiro, Ala Dorneira, Necorasa, Mus, que che den polo curling, Malotes Party, Me cajo nos dominoes de Cristiano Ronaldo, Equilibrin por min, As de Gía, Carreira de Fleje, Pone Feirante, Tille un juego, Cartón Bol, Dallo Pau, Boias, Quieto todo o mundo e Glory Hall, esta é nova, non? Glory Hall, sí. Bueno, hai un par deles novos, Hai un par deles novos. Bueno, pois que dicir deso? Xogos dorneiros. Este palanque española algo ten que ver Jota, non? Seguramente, Peña Nueva. Veremos este año as incorporaciones. Algo escoitén de... Xogos dorneiros. Se antes falábamos de xogos de terra tradicionais, agora falamos de xogos de terra dorneiros. Que quere dicir eso? Que isto non existía. Isto sale dos miolos dos dorneiros. Obra gracia do... Sí, señor. E quen fixo un xogo destes, porque se fixeron millardes de xogos, e a día de hoxe, cando quen fixo un xogo hai 10 anos, ou hai 15, ou hai 3, e segue facendo o día 24, ten moita importancia, Sí, porque é un xogo único, É un xogo único, o cal ten a súa medalla, o cal suma puntos para a Copa do Rei, e o cal non hai peña que non participe. Porque sálese do cotidiano, non é tirar da corda, nin saltar a corda, nin xogar ao peón. Son os xogos dorneiros. Totalmente absurdos e extravagantes. Onde está o de curling? Vale. Sí, o do curling non pode faltar. Unha actividade pionera. Son uns xogos que mellor que tamén hai que darlle un aire que engrandecer. Festa da espuma, colleja que yo te daría, festa da espuma, fálame aquí, que original. Festa da espuma, bueno, pois aínda que non che pareza, era unha petición que tiñamos por moitos pais dos meniños, porque era unha actividade que sempre se fixo ao mellor en Plaza España ou na Alameda. É que vai haber un aparatito botando espuma. Sí, tal cual, como todas as festas. Paresedes da Puebla. Tiña que dicir. Foi por petición popular. Sempre foi unha actividade que se fixo... Que dalle un aire, ainda está dese tempo. Polas mañáns, que máis aire que has de dar que é o que utiliza a xente para darse un baño antes de ir á romería do... Fora de micro, dixo xo. Moi ben. A xente de pensar, dándole lecciones. A ver, confianza que teño. Foi expresidente, sabes? Un expresidente nunca se vai da dorna sin tal, sabes? É por esa educación sin darlle a collejiña ao novo, ao futuro. É a educación esa que lle estou dando, que comentaba antes. Campeonato mundial de Chinchimoni, é unha locura. Aquí temos que falar cos antigos e poñerlle tamén a edición. A edición é moi difícil, No, isto igual Marcelo che pode... Faime caso, se te fijas neste caderno, hai moitas máis edicións que outros anos, porque me busquín a vida por intentar conseguir, como dis ti, falándolle a Marcelo, falándolle a Viturro, é dicir, a esta peña que organizaba, por exemplo, antes,
E hai cousas que son imposibles pero bueno, facendo un pouco de tal, isto estaría guai meterlle, porque aquí igual pasamos de 36. Pois se pasamos de 36 sería 37, non poden ser máis. A mellor eles xa meteron algo por algún estado, por eso che digo que había que falar con eles. Porque en ese intervalo previo á festa de Peñas, sí. aí hubo unha festa máis pequena, nos anos 80-90, na de Cambeiro era, na de Ruiz. Na de Ruiz. Había unhas actividades, unhas cousas, estas son cousas que ten que contar Santi Páramo, que ten que contar Marcelo, que ten que contar Eduardo, ten que ter conocimiento de toda esta década dunha Dorna pequena, porque a ver, a Dorna que conocemos agora pois son esas 36 incladuras e tal, pero bueno, levamos con 38 este ano. 78. Digo, perdón, 78 este ano. 78, pero bueno, o que serían 37. 37 Dornas de Peñas con este formato, pero xa hubo Dornas anteriores con outras cousas que xa cousas destas se fixeron. O Top Secret é unha delas, Osamento Patróns e cousiñas así. Campeonato de Chinchimoni, 18-36, depende do erro de Marcelo. 19-33, cumpliremos? Bueno, non sei, hai xente que se demora moito na playa, hai xente que tal. Por parte da cofradía buscamos eso, buscamos que a xente veña para Bando do Río, se coloque, é unha actividade complicada de levar. Sí, facelo Top Secret, pois ben feitiño, sabes? Porque queires ou non, nos dá moito reparo ter as peñas colocadas e de repente chegas á altura do final do Malecón ou do García Bayón e se che unen peñas, intentan meterse diante da orquesta ou detrás, outros protestan porque estamos nós, é dicir... É moita xente que hai que mover. Aquí me ten pasado de todo, me ten pasado de incluso inculcar a xente que cheguen antes, berrar cos que chegan tarde, e incluso de desgraciado que a miña peña chegar tarde e meterme no medio. É dicir, eu aquí toquín todos os paus e considero que a mellor maneira de... Canto máis facilita a xente de facer un Top Secret a xestión do Top Secret, sí. porque mover a tanta marea dorneira, pues estamos falando aquí de miles de personas, levando o río, dar o pasacalles por Ribeira para volver ao Malecón, non é a cousa doada. Aquí tamén gracias ao GAEN, a Protección Civil, a Policía Local. E non nos olvidemos de Xarda Civil, que en calquer momento que hai calquer problema temos la colocada aquí nos cruces, temos a Xarda distribuindo a xente por os distintos cruces para facer desfogo, por exemplo, aí en Jollería en Espereira ou chegando ao Palco Grande. Son os 200 puntos que sacan para a Copa da Rei. Deben de ser, sabes? Deben de ser. Moi ben, aquí Andy e compañía botando unha man. 19-58 témolo aquí cos tapado, non sabemos o que vai ser este Top Secret deste ano. Sí. Hai que ir a velo. Hai que ir a velo, sí señor. Máis ou menos sei por onde tira dedes, pero bueno. Home, penso que todo o mundo este ano non foi moi complicado. Sí, este ano non hai moita complicación, pero bueno, hai que ir a velo. Terceiro punto violeta. Sí. Último día. Aquí coloquei 2. Bien. Sería o terceiro, sí. É o terceiro punto violeta da festa da Dorna. Mollallo Riff. Sinceramente, non lo dixeron por produción, mirámolo e dixemos, encaixa na Dorna. Vamos a probar. Non conocía de nada, Eu, por exemplo, no meu caso, non conocía de nada. Escoitei unhas cancións, como che digo, por parte de produción, nos encaixaba perfectamente ca Dorna. Entón dixemos, bueno, mira, pues vamos a abrir os conciertos con Mollallo e a ver que opina a xente. Bueno, aquí hai son os teloneros ao final, teñen a súa... Artista nacional, así pode ser telonero a este día, pero é un artista a nivel nacional conocido, xa tuvo moita máis fama da que ten, e hoxe en día, pois, así como tuve a curiosidade de descubrilo, digo, ojalá todo o mundo vai a verlo. Non ven calquera o 24 de non ven calquera, precisamente por eso. Ainda que viñeran os mojinos, non ven calquera. Precisamente por eso. Jota, los mojinos. A min gustoume moito os mojinos, disfrutino ben. Disfrutino, ademais tuven ali os meus compañeiros da infancia que o estaban pasando ben, eran cancións que... Hai xente que tamén lle gusta coliflor. Bueno, xa, home. Pero eso, que era a mítica excursión de fin de curso cantando cos colegas e volvémolo a revivir ali o día grande, o día 24.
Pois... Mullallo, que ao seu peche entregaremos a Copa do Rei deste ano aos Corsarios do Barbanza, que No, porque senón que darán tongo, sabes? Oi. Este ano hasta farei eu porque non ganen os Corsarios e todo. Só foi poñer trabas. Bueno, os Corsarios non participan este ano, así que Peñas Dorneiras, pabilade, a ver se nos sorprende este ano aí tocando fondo, que tamén están con janiñas de... Sí, aí hai 3 ou 4, tanto tocando fondo, como Derrape Mental, como Río Jallo, como os Pintos. Sabes unha peña que me dá pena que non este aí... É que ocorra moito, tío. Os Rapantes. Buah, tío, claro que son, tío. Tío, os Rapantes son Claro que son. Hai que darlle un abrazo. Pero os Rapantes con 20 personas máis e co doble de cartos que teñen, ganan a Copa de Rei. No. Ganan a Copa de Rei moitos anos. Os Rapantes ca camiseta dos Corsarios. Que va, tío. Os Rapantes facendo que fan ca camiseta dos Corsarios ganan a Copa de Rei. Que eres malo, tío. Non é verdad. A los Rapantes le hace falta pasta e personal. Os Rapantes o que lle fai falta é outra camiseta. Listo. Víctor, falaremos que Chari, tienes toda la puta razón del mundo. Víctor, camiseta rosa, ¿sabes? Esto y esto. Esto es mejor que eso. Pero claro, como soy Víctor y soy de los Rapantes, me quedo quinto. Y es así. Hablamos de Víctor en outro podcast. Nada, pasamos, que xa acabamos, que íbamos a estar aquí en Midoriña, hai que ir á misa do Carmen. Xa non chegamos, Bueno, estamos aí. Tes o traje preparado? Sí, hai que feitarse, non che ves así na misa. Alfonso, te queremos. Concierto Entrega final. dos trofeos, que entendo que bueno, non, este ano nada. Foi ano pasado cando vos deron a Copa de Rei. Sí, nada. Aquí supoño que este ano non nos darán réplica, xa que nos quedamos ca Copa original. Claro. 5 seguidas ou polas... 5 seguidas. No, 5 aleatorias, perdón. Son 3 seguidas ou 5 aleatorias. Gañamos 2 seguidas, nos viñeron tocar as narices, 2 seguidas, nos viñeron tocar as narices, e ao final así de chiripa o último ano, sí, pois tamén, volvemos a gañar. A Valeiros tamén lle chegou. Sí, A todos, home, sobre todo... Enterrábamos a todos ali en Croso. Sobre todo hai xente moi potente, sabes? É dicir, é moi difícil ganarlle a un Manolo dos Pintos en Carrilanas ou a uns Pintos en embarcacións, é dicir, é moi difícil, é xente moi potente, Poden gañar a Copa tamén, prácticamente. Sí, pero tamén é igual, mellor que a boca. Faltan xogos pequenos, faltalle, sabes? Bueno, conciertazo final. La Matumbá. La Matumbá. Ojito que cabeza de cartel de moitos festivais. Sí, a min cando mo dixeron por parte de produción, pois tuve moita alegría. É dicir, considero que grupo dorneiro por autonomasia, é dicir, xa veu a festa da Dorna, non estaban no seu auge, sempre a Dorna, pois mira, sempre foi pionera entre grupos emerxentes. La Matumbá foi un deles, porque non tiña as bases sólidas que ten hoxe en día. Pois hoxe en día penso que tocou traer a La Matumbá. Aquí de volta, supoño que tal, non sei se están preparando algo digno, ou non sei se... Xa veremos despois, pero sí, bueno, nos pues sorprenderá. Isto hai que velo, este día... E nada, pois eu xa che digo, eu estou a hostia de contento, agradeciño a produción todo o que se pode agradecer, e nada, pois espero non chorar moito cando xe de cantar Licor do Negro Café ali cos colegas, sabes? Porque que iso non é tamén unha canción de Dorna, e antes de que houbera os xites da Dorna, que os últimos anos son os xites, Licor do Negro Café era un xit dorneiro. Aí estamos. No, vai estar moi guai, a partir da unha mañán aí no Malecón, tamén é esa maneira de quentar para esa pañoleta na man. Sí, señor, a riada de pañoleta. Alguna sorpresa, queres comentar? No, é dicir... Na línea. Na línea de sempre, sí. Supoño que, bueno, que será un momento auxe da Dorna, estará todo o mundo ali chorando e abrazados. É o que dicías ti antes, tío. Dicir, bueno, pois mira, é unha pena, pero tamén é un orgullo, porque sabemos que quedan 357 días, creo, que son para volver a empezar. Que isto non é unha... E aí é cando faz visión de futuro e dices tú, mira, pude facer isto en Carrilanas ou pude facer o outro.
Pa o ano non me pasa. No, ese é o día que queres matar a Alejandro. Pa o ano non me pasa. Bueno, sí, tamén hai conflitos, pero ti dis, pa o ano non me pasa. E depois acaba sendo o ano que ven, e hasta o día de julio non vas coller ali o pincel, sabes? Sí, Por aquí moito se que digo, digas. este ano que ando estes con máis premura que as cousas, o ano que ven vas a andar máis apurado. Pasa sempre. A segunda sincladura, meteste moito máis alá, sabes? Dices tú, sí. Sí, pasa, eu creo que lle pasou a todos os presidentes. Sabes? Na Pues, primeira estás máis pouquinho a pouco, xa tes o cartel antes, xa tes todo antes, pero o seguinte queres matar a Jandro, queres matar a outro, queres matar a outro. Coño, pois non sei, non me vin nesa tesitura. Vaiche tocar. Non me vin nesa tesitura. Creo que se trato moi ben a todos, demasiado ben. Vaiche tocar. E nada, ría de pañoletas... Choros bastantes, abrazos bastantes... Algún que xa botaron da casa, pois nada, que aproveite, que os NACA a 7 da mañán se girá aberto, que bueno, que lle toma ali un licoriño café. Quedamos emplazados para o... Sí, para o viernes 21 de agosto. Baile de gala. Ben. Volvemos para o Baiuca, como sempre. Actividade por excelencia os últimos anos. É dicir, salen as entradas, aos 20 minutos, media hora, está todo vendido. Pena de máis espacio, creo. Agora. E que farías para ter máis espacio? No, pena de local con máis espacio, ahora mismo. Eles, por a parte deles é inviable, que nós sempre llo dicimos, sabemos que temos cheo, intentamos buscar a máxima remuneración posible, pero por a súa parte é inviable, por parte do restaurante é inviable, é o espacio que hai e o sitio que hai. Sí, pero así bueno, que nada, a xente a espabilar e a coller as entradas desde o primeiro día que salen. E bueno, é unha lástima eso de dicir sodes un grupo de 10 e só colleste de 6, sodes un grupo de 5 e só colleste de 2. Pero bueno, sabemos que é o baile de gala, falábamos antes da romería, pois é un día máis que te encontras a todo o mundo que é dorneiro, ben vestido, sin camiseta con lamparóns, polo menos. Chegan as novas novedades estas que hai de ir ben vestidos, pero bueno. E nada, e ali... Xa non tes culpa. No, e ali nos vemos todos para... Mira, aproveito aquí de ver tamén a outro profesional de Dorneiro novo, que ten o seu negocio en Coruña, que son de aquí, Lorena e Carmen, sí. Lagón, que é o seu estudio de arquitectura, que tamén que vexades un estudio de arquitectura que está en Coruña con dúas ribeirenses, torneiras de pro, que tamén están participando aquí e colaborando ca festa. Nada máis. Alejandro, algo que decir? Pois nada, xa sabedes todos que hai que disfrutar da Dorna o máximo posible, temos o que é unha semana por diante, e nada, pois que a todos nos vaya ben, que todos consigades os vosos logros, os vosos trofeos, que o pasedes moi ben, que lixen moito, que non lixe moito, que se gichen, que se gichen uns a outros, e nada, que todo o mundo pase moi ben, e de aquí, unha vez que remate isto, pois encamiñar a próxima sigladura, que xa nos acercamos a 80, porque este ano 78, para o ano 79, estamos rozando o 80 aniversario. As 8 décadas. Pide disculpas a todos os que se sentirán ofendidos por cousas que podemos haber dito. Estamos en ambiente dorneiro, ainda que sea o día do Carmen. Alejandro, terminamos, fala co Alejandro de dentro de 10 anos, mandei un mensaje ao Alejandro da Sincladura 90. Vamos a falar co Alejandro da Sincladura 90. Pois diría ao Alejandro da Sigladura 90 que se calme un pouquiño, que non se meta nestes saraos, que mellor ver a Dorna disfrutar desta barrera que ser o presidente. No, é broma, é broma. Estou contento, teño moi bo equipo, me sinto moi realizado con todo o que fago, e o dito, si dentro de 10 anos me encontro na mesma tesitura e teño o mesmo equipo e a mesma xente, pois xa che digo que non me importaría, se me sale como este ano, volver a facer a festa da Dorna, e con colaboración seguramente de xente que eu colaborín hai anos e que hoxe en día por motivos familiares ou de traballo non podedes axudarnos, que ainda así nos axudades moitísimo en todo o que vos pedimos, pero bueno, gustaríame mellor, pois como dis ti, na sigladura 90, pois facer unha sigladura, pois imagínate, de solo presidentes, sabes? Eduardo, ti, eu, Lidia, Sonia, imagínate, Sonia. Bueno, Sonia será nun futuro, sabes? Sonia, te acaba de dejar el recadito. E así. Pois nada, pois nada, aquí deixamos aquí e tal. Alejandro, moitas grazas por estar aquí. Moitas gracias a ti por invitarme, tío. Isto, nada, invitamos a todos que vexamos o programa. E se nos vistedes esta horiña e pico e nos aguantastedes, graciñas, comentádenos en comentarios. Salirá isto en redes, YouTube, Spotify. Nada, é
é un bo vídeo para acompañarche no coche. Eu estou poñendo moitos podcasts nosos para ir daqui a Santiago, para ir daqui a Coruña, nada, invito vos a todos a vernos, ver que, bueno, o que queremos sacar aquí é esta xente de Ribeira que fai estas cosas para que Ribeira siga sendo Ribeira. Moitas gracias. E avante Sardiñeiro. Antes Sardiñeiro.